Bueno, moi bons días e moitas grazas por acompañarnos a este encontro, eu diría que tan desexado, polo menos por min, porque ter nesta mesa a Ana, que, como comentaba Ramón Bellares, é que nos convoca aquí, non? Ela e a súa obra, e a tres personas moi importantes, non sei se na súa vida, na súa trayectoria artística, polo menos, non? Na súa vida mellor tamén. Entón, vou presentar brevemente a Ana ou lembrar mínimamente, non?, a súa formación, porque ás veces damos as cousas por feitas, non? E temos moitos currículos moi longos, pero hai cousas que hai que ter en conta, sobre todo para entender ou para situarnos no que estamos a falar hoxe, non? Ana formouse en dúas escolas en Barcelona, na Massana e na Elisava, e formouse en deseño. Iso é importante tamén á hora de entender o achegamento que ela fai á fotografía e tamén o contexto no que ela comeza a traballar en Barcelona, na Ciutat Vella, e as súas fotografías dunha cidade semioculta, unha cidade non moi visible, danlle a ela o primeiro alento, non?, cando chega a Galicia en 1975. As series, os traballos nos que ela pon o seu foco, son traballos que documenta, que fotografa, cunha vontade como correspondente, pois, de interviú ou para traballos da nosa terra ou para Teima, pero por vontade propia. Son achegamentos que ela fai a contextos que despois non son publicados, pero temos que ter en conta, ao ler a súa obra, que moitos responden a unha publicación. Porque cando estamos a ver as fotografías nunha exposición ou cando estamos a ver neste volume que despois veredes, está baixo o comisariado, baixo edición dunha persona, non? Pero eso forma parte dun feito, forma parte dun contexto e a súa primeiro ollar co público foi nunha publicación. Ela marchou porque non podía traballar aquí xa a gusto, non?, por presións políticas, policiais, que non sei se é o mesmo ou. Non é lo mismo. Pero despois, cando ela cando volve a Barcelona, non pode traballar como ela quere. Non lle deixan, non pode, non podes, despois nos comentas. E despois dun traballo en paralelo que ela fai como realizadora e xa na televisión, ela continúa e sigue a facer series e continúa a fotografar, non? Entón, ela cando di que ela non se considera artista, porque non sei que entenderá Ana por artista, pero se considera fotógrafa, non? Fotógrafa sí, porque ela entende o mellor nunha categoría como si a fotógrafa fose, estivera artista aquí a fotografía, non sei, non o sei, o intúo. Pola humildade que ela ten, pero non é así, xa sabemos que non é así, non? Iso está máis que asumido. Pero é o teu posicionamento. Entón, eu quería que fixéramos varias intervencións breves e, sobre todo, aproveitando que estades aquí, que estamos aquí, mantivésemos tamén conversa, non? E que vos sentirades libres despois cando abramos xa o turno de preguntas, que abriremos moi pronto, para que compartades, para que faledes con nós, non? E, sobre todo, con Ana, daquilo que consideredes, porque tamén é o momento, non? Ás veces é tan ou igual importante o que vos nos ides ofrecer. Digo isto porque creo que é importante facelo. Creo que os formatos, se non, están moi acabados, non? Estes formatos de mesa que todos nos falamos con todos, porque nos temos xa moi falados. Entón, eu quería comezar con esta cita de Dorotea Lange, que eu, cando coñecín o traballo de Ana, pensaba neste achegamento e nesa fotografía de Dorotea Lange, con esta frase que podes ler aí, que aquilo que eu fotografo non o perturbo, nen o modifico, nin o arranxo. O que fotografo procuro amosalo como poseedor dunha posición dada, sexa no pasado ou no presente. Esta imaxe, Ana, que estamos a ver dunha mariscadora na ría. de Noia, non? Fala dunha das series nas que ti tes especial interese, polo menos eu cando revisei o material realizado neses anos, hai unha vontade que moi clara sobre fixar, sobre achegarse ao traballo no mar, non? E en concreto da muller no mar, non? Nese momento a ti que foi o que che levou a achegarte aí? Quizá porque, bueno, creo que es parte de todo de un reportaje que se publicó en Interviú o en otra revista, no lo sé, no me acuerdo. Sí, en Interviú, ¿no? Entonces yo lo que quería mostrar era la mujer trabajadora y en qué condiciones trabajaba. Y me impresionó muchísimo porque, claro, verlas trabajar durante tantas horas metidas dentro del agua, con la espalda, bueno, en esta postura de trabajo, realmente intuí que allí había muchos problemas, ¿no? Es decir, y problemas que las mujeres iban soportando, ¿eh?, a medida de que pasaba el tiempo. Luego, más tarde, cuando se hizo el documental La mirada de Ana, volvimos a incidir con el tema de las mariscadoras. Entonces hubo una frase que me dijo una de las mujeres, me dice: "Ah, nosotros defendemos esta zona, la zona donde trabajamos, y recibimos muchos palos de la policía, de la Guardia Civil". Dice: "Pero cuando llegamos a casa recibimos más palos", ¿no? Entonces, a mí eso me quedó muy grabado porque realmente daban la situación en que ellas vivían, en que era un trabajo muy poco valorado, pero que en cambio suponía o supone una fuente de ingresos impresionantes para los intermediarios, ¿eh? Y en cambio ellas recibían muy poco por lo que realmente costaba sacar, por ejemplo, el berberecho, ¿no? Y bueno, yo ahora como parece que tengo como una especie de primavera dorada de nuevo, pues quiero acabar este trabajo de las mariscadoras, porque son unas mujeres muy luchadoras, con mucho genio, con mucha fuerza, pero realmente hay que explicar bien cuál es su problemática, sus enfermedades de consecuencia de trabajo que no están reconocidas, es decir, muchas situaciones, ¿no? Y me gustaría meterme mucho en eso porque tengo ahora quizá mucha más capacidad para entenderlo y mucha más capacidad para poderlo transmitir, ¿no? Eso en principio, si ya digo, si la primavera continúa. Pienso además que es una manera de reflejar el impacto que siempre me ha producido la mujer gallega a mí, ¿no? Es decir, que vengo de una sociedad mucho más, en estos momentos, bueno, muy más desarrollada, por decirlo así, por decirlo, ¿eh?, a la sencillez de la vida de estas mujeres y de su lucha para que su casa siga adelante, es decir, criar a sus hijos, etcétera, etcétera. Cosa que, por ejemplo, hablar de esas situaciones yo creo que es muy importante para darles el valor justo que tienen, ¿no? Un pouco sería isto. E cando fixeches estes traballos sobre mar tamén hai unhas series que fixeras en Pontevedra, na ría de Pontevedra, onde as mariscadoras e mariscadores son xitanos, non? Sí, é pobo xitano. Sí, eran los gitanos de Poio, ¿no? Del Bao, ¿no? Do Bao. Do Bao. Que en esos momentos, pues, es decir, estaban como en fase de integrarse con unas posibilidades muy importantes, es decir, tenían ya sus casas, iban, pues bueno, sacando trabajillos de ahí y de allá, pero de eso se mantenían y estaba muy bien, ¿no? Entonces los llamaban para limpiar las rías de unas algas o no sé qué. Pero iban todos, todos. Era muy curioso porque iban todos, niños, mayores, o sea, todos, todo el poblado iba allí, limpiaba, tal, y luego se volvía. Eso a mí también me impresionó porque no era tan solo, es decir, es aquel concepto de: "Oh, es que los niños trabajan". No, no. Era el concepto de tribu que todos van a hacer ese trabajo. Claro, es muy diferente, no es una visión. sesgada de una determinada situación, sino que es una visión muchísimo más amplia. Y eso, por ejemplo, a mí es una cosa que me gustó mucho, ¿no? Es decir, mientras tanto hay una foto que a mí me gusta mucho, que es una madre gitana que está atando los cordeles de los zapatos al niño mientras está trabajando, ¿no? Es decir, que incluso en esa situación ellas ejercen su maternidad, es decir, cuidan de sus hijos, tienen que trabajar, les dan el trabajo más sencillo, pero tienen que trabajar porque la tribu lo necesita. Y eso me parece un lenguaje importante para reivindicar lo que eran los gitanos que en ese momento, ahora ya no, la situación ha cambiado mucho. En relación co Vao, César Portela foi unha das primeiras ou das personas que coñeciches ao chegar a Galicia en 1975. No, nos conocimos en Barcelona, ¿verdad? Nos conocimos en Barcelona. Sí. E cando chegaches aquí, por exemplo, esa primeira estancia no Vao, no poboado do Vao, xitano, foi a través de César e de Pascuala. Bueno, el que es mi marido, Lorenzo Soler, un gran documentalista, dijo: "Aquí hay un gran tema", ¿no? Y entonces, sí, nos fuimos y estuvimos viviendo en la caseta de las obras, que teníamos que decir que éramos matrimonio, cosa que no éramos porque si no, ni nos dejaban entrar, claro. Pero fue muy bien, fue muy agradables, muy, muy acogedores y vivir la casa de ellos es que era muy bonito porque las casas eran, bueno, ¿existen todavía las casas? Existen, lo que pasa es que construyeron al lado y lo Era un proyecto precioso. É máis unha amalgama agora é unha amalgama de edificacións agora, non? Non, Sí. non esa imaxe dos edificios exentos das casas, non? Como Bueno, eran unas casas para 5 o 6 años, en tanto nos hacían otras, eran autoconstruidas por ellos para dejar unas chabolas que había miserables de latas, de barriles, de no sé qué y tal. Pero después, claro, no se construyeron esas otras casas E quedaron. Y allí quedaron y la tribu fue creciendo y fueron apiñándose y desvirtuando todo un poco. E como lembras ti, por exemplo, en relación coa resposta e as reaccións á construción da autoestrada da AP9, non? Os traballos de Ana, estamos a ver agora, por exemplo, unha reportaxe que fixera Ana para Interviú en Vilaboa. Como lembras ese suceso que é tan importante e que Ana tan ben reflicte, non? E tan insistentemente reflicte dese conflicto que existiu coa construción da autoestrada, en relación co paisaxismo, en relación co noso entorno? Bueno, aquí acompañáronse dos membros da coordinadora de loita contra a autopista, ¿no? Foi un movimento popular que se foi montando para opoñerse á construcción Porque mellor non sei se se escoita. Para opoñerse á construcción da autopista do Atlántico, sobre todo como estaba feito o proxecto. O proxecto estaba feito con planos a escala un 5000, non figuraban casas ni nada. Entón había unha concesión, empezaban a traballar as máquinas sin saber o que iban a toparse por o día de mañá, non? E entón, pois, hubo un levantamento popular, non? Se coordinou, se artellou, e aí foi cando coincidiu que Ana veu aquí con Lorenzo Soler polo primeiro SIAC, non? E foron testigos un pouco de todo eso e o plasmaron en esas fotos maravillosas, non? Que hoxe un pouco son inexplicables, non? Porque, non? O sea que aparentemente máis democracia é imposible facer esa oposición que se fixo entón á autopista do Atlántico. E que, eu o que sí percibo, e sobre todo en xeracións máis novas a vos, non? Que en relación con estas imaxes de Ana, este feito e esa resposta á autoestrada, pois é como descuberta, non? Como si non existira, como si eses feitos e esas reivindicacións e esa contestación, aínda que se documentou e aínda que aí está Ana Vallada, non? De Llorenç Soler tamén, pero como sin, entón, é interesante tamén revisar desde agora, non? Non solamente como autora e o seu ollar, senón tamén eses feitos que sucederon ou o tema da comunidade de montes, non? E como se había, pues, esa reivindicación dos montes veciñais, non? E como eso é algo que continúa a pasar, non?, en relación coa paisaxe. Outra das personas que neses anos coincidides, aínda que ti estás fora, Margarita, e no 78, non? Creo que coincidides aquí en Santiago. Antes. Sí, a ver, conta. No 76. Pero con ela, por exemplo, outra. No, con ela foi para unha reportaxe da nosa terra sobre o alcoholismo. Sobre o alcoholismo no 78. Sí. Pero sí que coincidíamos, por exemplo, en Miraboa, Sí, en Ecofocos. Nos conflitos, claro, estábamos as dúas para darlle, digamos, para transformar aquela noticia, no meu caso, e no dela en imaxe. E tamén cando lle despois lle proposo, non, a compra desta imaxe do Día da Patria do Pero 78. Sí, pero tamén, Ah, tamén está aí. Aí xa é no 79, no? Cando te entrevisto, era unha exposición que ela facía en Sargadelos. No, antes, antes. Antes. Cuando el cartel. No día da, esa no 78, eso do suyo 78, pero mellor, bueno, son anos. No, que o cartaz, sí, hai, sí. Entón, entrevista aí, porque a partir da entrevista eu propoño a UCG que merque esa foto para facer dela o cartaz na uh -huh. Non a estamos vendo, non tes aí. No. Pero a tedes no libro e a tedes na exposición non está, sí. Na exposición. Ah, na exposición está o cartaz. Sí, na exposición está o cartaz. Igual que estaban os montes. Eu. Porque a foto é eso, é para multiplicarse en soportes diversos. Esta dependencia da foto de moitos elementos é interesante. Do real sempre, e do soporte que o poña en relación co público, porque realmente, se algo é constructivo da foto é que depende da fotógrafa, que depende de ti, que depende do real, que depende desa, por eso ten esa alteridade incorporada. E despois, a partir de aí, non ten sentido se non pasa ao público. Entón, ten un gran elemento de construcción do espazo público. Nese sentido, o cartaz era tamén construcción do espazo público, como é unha manifestación, como é unha intervención calquera. Cando te propuxen, estamos en este proxecto como moi xuntas, non? Porque realmente, como comentaba Ramón Villares, este proceso do legado pois incorpora, non?, a exposición e a publicación, non? E é importante e ten que ser así, non? E no ensaio que se publica neste libro, Sí. Ah, sí. No, é que está, sí, como parece que estamos, sí, pois, micrófono. Pois, Claro, claro, sí. No ensaio que escribes para este libro, hai unhas palabras que nomeas en relación con esta imaxe que estamos a ver, que se vos parece, como é un curtiño, vos vou a ler e despois vos podedes disfrutar do ensaio. Sí, pero non é como esta imaxe. É a mismo motivo, pero é outra imaxe. Na que está ela na ventá. No, na que está a ollar. Na que está a ollar. Pa cámara. Porque ahora vos digo por qué. Bueno, pois entón non ten sentido falar desto. Non, sí, ten, Non ten, porque estamos vendo esta e po. É a mesma protagonista, a mesma protagonista, pero está a ollar para nós. Existe unha ollada nas fotos de Ana que é tamén a enerxía que se crea, a empatía no acto de mirar. Para a rapaza interna no manicomio de Conxo, coa súa boneca, unha composición que devala cara a nós dende un non lugar e que nos fai conscientes da mediación da cámara, da pel de Ana no momento de fotografar. É a capacidade de facer durar esa ollada o que constrúe o punctum, irrepetível, para alén do studium, dos elementos de información ou de coñecermos os parámetros nos que a foto se realizou. Non? Esta serie de Ana en Conxo é unha serie da que temos falado que é un momento como de estado de gracia, non? E como é unha serie que eu creo que é moi relevante dentro do propio legado de Ana, me gustaría que mellor poideras falarnos desas imaxes. Bueno, eu vou aproveitar que hai 2 semanas exactamente tiven que falar de ética e fotografía, cousa que nunca tiña falado na vida, fixadevos ben. Pero convocoume unha asociación de fotógrafos ao Culturgal e preparei eso. E o que sí que estamos observando dende hai un tempo é que a imaxen estáse organizando a través do pensamento, a través da filosofía en moitos casos. Hai unha nova entrada no cinema, por exemplo, E para falar da foto, e a mí como me poñen ese tema, e son moi disciplinada, eso sí, eu sempre digo que sí, e ademais fago o que me mandan. Despois as cousas, cando se transforman en acto, poden ser outro xeito, pero en principio teño un defecto grave nese senso, non? Ese de decir sempre que sí. Pero bueno, e empezo a pensar en algo tamén moi recén nun congreso que sae o nome de un filósofo moi citado para o cine, cando el nunca citou o cine, me parece que só citou unha película de Charles Chaplin, que é Emmanuel Levinas, porque fala constantemente de a ética da alteridade. É dicir, que a ética xurde e forma parte da construción do que se coñece, digamos, no espazo occidental como humanismo, desa relación e dese sentido da presenza do outro. E de como esa presenza do outro te transforma. E que vai contra o pensamento cartesiano, dese ego e dese eu e dese individualismo que o outro incluso o taxonomizas como inferior case sempre. As mulleres nos medían a cabeza no XIX para ver si efectivamente o noso cráneo, que normalmente é un pouco máis cativo, era, e entón a partir de aí entrábamos nun segmento inferior, con etnias, con determinadas clases sociais, aquelas historias que se facían en manicomios, en cárceres, en hospitais, esta historia da foto antropolóxica, bueno, era todo un sentido de ese individuo patriarcal e que era o que daba a medida do resto. Entón, ese sentido de alteridade na foto é tan constituinte, porque a foto non existe sin o outro, e non existe sin ese encontro. Pódese facer a nivel técnico, obviamente. Entón, realmente o que ten Ana nas fotos, e por eso as fotos de Ana funcionan como algo que tamén nos transforma, é que ela mesma foi transformada polo acto fotográfico. E vese moito ao longo do seu traballo. Cando vai a Ancares, cando vai aos manicomios, cando vai á autopista. E esa experiencia da foto, que é o que nos está preocupando agora, facer as cousas como incorporalas como a túa propia experiencia do mundo, bueno, é o que Benjamin realmente definía, que agora tamén está sendo moi utilizado polos chamados artistas, o poño moi entre comiñas. Eu podo entrar aí a discutir agora o que será. Eu tamén digo, é fotógrafa, é cineasta. Que é ser artista? Alguén ten a chaviña según a época, según a situación, según quen che poña nun catálogo? Quedámonos con unhas definicións que é transitar ou non transitado, polo tanto, nese caso, Ana, artistaza. Non, porque é o único, aquelo que te arriscas a entrar no oscuro. Eh? O único fragmento que eu sei de Juan de la Cruz, entremos máis adentro, na espesura, que sempre funciona moi ben. Esa entrada en algo ignoto que te vai impregnando e ao que tes que acceder non só, acceder con todo o corpo. Bueno, pois a facer estas fotos tes que acceder con todo o corpo, a encontrarte coa rapaza da boneca. E despois hai outra cousa que Ana leva para o seu traballo, que é esa capacidade de encadrar. Este é o mundo que lle interesaba nese momento. Hai moitos mundos aí dentro, por exemplo, nesta imaxe, pero hai o signo esencial é a boneca, que se transforma nun símbolo que aparece noutras imaxes, por exemplo, cando tú me falabas desa cara da bandeira, a do que foi cartaz, que ali o símbolo sería a bandeira coa estrela, a estrela como tal símbolo. Estos símbolos concentran significados. Esa boneca é o que chama o Didi Bergman unha exposición maravillosa que se chaman soulèvement, levantamento, o sí desexo, ese que falamos sempre. Como nas peores situacións somos quen de mostrar para alguén que o queira recibir o que desexamos, inda que non sexa realizável, porque as forzas ás veces son moi limitadas. E iso está en moitas imaxes de Ana. E estes obxectos van connotando. Por eso eu, e iso sí que o descubrín agora ao traballar de novo sobre Ana, o das camas. As camas como marca de clase e como algo que nos acompaña toda a vida. A min as camas, despois descubro que gardo todas as na miña casa de Castro de Rei, fun guardando todas as camas. Como era máis pequena, unha que me pintaron de azul para ver se dormía nela, que nunca me gustou e nunca dormín nela, porque era pequena ademais, etc. Pero vou guardando as camas aquelas de ferro que hai en todas as casas. É curioso isto. E entonces agora me decato de que despois vexo e empezo a velo como obra artística na obra de Mónica Alonso, que traballa con camiñas. Nas situacións máis duras, como a instalación que ten agora no cárcere de Lugo, no vello cárcere que pasou a ser museo, nas celdas das presas, que ocuparon as presas represaliadas, as roxas, e aparecenme nas fotos de Ana constantemente, constantemente. E como ela traballa con ese elemento. E, polo tanto, estes obxectos tamén que aparecen nas fotografías de Ana van levándonos cara a un significado que moitas veces estaba latente e que agora vemos de outro xeito. Por iso que estas imágenes tamén as reactualizas cada vez que as ves e pasan a formar parte da túa experiencia como parte da experiencia da fotógrafa. Pero se non se dá ese encontro, se non se dá ese encontro e se non eres consciente, a persona que fai unha fotografía, que estás dependendo absolutamente de ser real, nunca se producirá o que decía Benjamin de que a imaxe arde en contacto co real. Ese é o sentido da imaxe arde, que despois artistas transforman nunha alegoría de outra historia. Pero, bueno, realmente, se vamos a Benjamin e se vamos ao materialismo, que Benjamin tamén, con toda a súa parte que non ten que ver con, digamos, coas cousas de pesar e medir, senón precisamente con poñer o corpo, poñer a sensibilidade, poñer todo o que somos como persoa naquelo que estás a facer nese momento, aí é cando a imaxe arde en contacto co real, e cando se producen esas imaxes en estado de gracia, non? Que é un termo que ven moito do cinema, que a min ao comezo non me gustaba, teño que decirvos, e sigue sin gustarme moito, pero quero que alguén me axude, os estudiantes, as estudiantes que sabes de foto, a ver se me axudades a dar con outra frase, que non seña estado de gracia, pero é polas connotacións que estamos agora a escoitar, e das campás e religiosas, non é por outra cousa. Eu son neso moi, moi, moi... Neso non son moi inclusiva, non? E, polo tanto, eu sei que me ven de aí. Non me gusta o termo porque me leva cara a unha realidade que non foi realmente feliz para a nosa xeración, non? Non sei se estamos de acordo. Non foi moi feliz. Pero, bueno, ven moito do cine que dicen eso, de chegar a esa imaxe en que se concentran unha serie de elementos que nin a propia persoa que fai a imaxe sabe como se chega aí. Eso dice moito o Doucet sobre Jean Renoir, non? Sobre determinadas imaxes de A regra do xogo, que dice o propio Renoir, e por seu carácter seguramente, nunca soubo como chegaba aí. Pero chegaba a facer esas secuencias, esas imaxes que transmitían, nese caso desa película, que do ano 39, o que iba a ser realmente a gran catástrofe en poucos anos, non? Que cando o século se tronce en dous coa chamada Segunda Guerra. Bueno, un pouco eso o que me traen sempre estas e outras imaxes. Neste caso, obviamente, ten toda esta connotación de espazo de control, de material moi precario. Esa é outra das cosas de Levinas que di, realmente a ética é ese encontro que te transforma, que saes, que eu digo, tocada desa relación con ese real, e que ao mesmo tempo ese real se che amosa na súa fragilidade. É importantísimo. E claro, aquí temos esa precariedade tamén. Quer dicir, un real impositivo, para entendermonos, a foto oficial é que deberíamos anulala. A foto oficial, me refiro dos actos oficiais, que os bodegós, que son sempre os mesmos bodegós, se en vez de cara lles poñemos aquelas cosas que se facía, no, de poñerlles, pois eso, unha cabaza e un tal, pois sería igual, as veríamos igual, porque non ves, esas fotos non as ves. A foto constante dos mesmos persoeiros e facendo as mesmas cousas, o mesmo ritual. Cando realmente entra a ética aí, cando entra esa relación, e cando ese real, como todo real, sábese frágil e depende tamén do outro. Por lo tanto, nese caso o rostro é importantísimo. Bueno, claro, a importancia do retrato en fotografía. Ven de aí. Ese ollar directo á cámara que moitas destas imaxes en situación de reclusión e nas peores condicións danse. E danse porque se crea esa relación, neste caso, co outro material e coa mediación que, bueno, que a cámara, non? E aí chega Ana a transitar eso como fotógrafa, pero que non é... Non, coido que temos que deixar de dicir, alguén se chama artista é fantástico, alguén se chama cineasta é fantástico, alguén se chama performer é fantástico e alguén se chama Ana Turbau e é fantástico. O sea, transversalizar ese modo de nomear, non? Porque senón vamos ter sempre moitos problemas para situar cada peza. Non? Eu comentaba, non? E facía esa piscadela o que comentaba Ana, porque Ana cando dixo de fotógrafo e artista parecía como que ela. Xa sei. El artista, bueno, no. Pero, pues, é por donde ven iso. As palabras son palabras e as nomeamos e as anunciamos. No, pero hai unha xeración moi maltratada, fotógrafos moi maltratada por esa connotación. Pero con eso é moi curioso, porque con eso rematou, sabedes quen? Claro, aí estamos falando de alguén que non se mostraba como frágil, que é Oliviero Toscani, o fotógrafo, o gran fotógrafo daquelas campañas de Benetton, que dixo: "Vamos a ver", un día lles dixo en Arles, aos franceses, e as francesas que son el glamour da imagen, porque toda a imaxe nace ali, tamén o merecen, non? E fan da fotografía un obxecto público, o sea, fan dela que se poda utilizar, senón quedaría privatizada para fins comerciais. E entonces dice: "Sí, xa sei que os franceses sodes fotógrafos, eu fago fotos". El poñíase sempre así: "Eu fago fotos", o sea, no que é ese traballo de construción de unha imaxe. O Toscani ali no que era unha especie de, me parece que era un anfiteatro que hai ali romano, calquer cousa aí que hai en Arles, que eran esas sesións que nos maltrataban os mosquitos e había un cheiro a citronel que nos mataba tamén, pero aparecía e sempre discutía esas cuestións. Además, o decía así, porque era realmente directo, directísimo. E entón acabou con esa historia, non? Que cando mete o peor do real na publicidade. E que sabedes que ten que deixar de traballar para Benetton cando mete o corredor da morte dos Estados Unidos, non, das cárceles en publicidade. Bueno. Podemos seguir máis. E nesta mesa está tamén Cristina Celi, que é unha persona moi importante na revisión da obra de Ana Turbao. Elas, ademais de encontrarse antes, o que a min me interesa máis, non, neste caso, é a exposición de Tan lejos, tan cerca, que Cristina comisarías para está en Foto España, ¿no? E está tamén en dos espacios máis, en Fotocolectania e en San Telmo. Sí, fue una coproducción de Foto España con la Fundación Fotocolectania de Barcelona, entonces se presentó hace, yo creo que ya son 3 años, 3 años casi, en Foto España por primera vez. Y era una revisión de lo que se denominó el nuevo documentalismo en fotografía, que un poco surge en la década de los 70, cuando realmente hay una especie de renovación del panorama fotográfico en el país, en el sentido de que precisamente se rechaza, por ejemplo, el término de fotografía artística porque tiene connotaciones que claramente lo relaciona con el mundo de la fotografía de aficionados y de las asociaciones fotográficas, ¿eh? Pero en cambio sí que nace el concepto de fotógrafo como autor, autor con voz propia, no el fotógrafo que trabaja exclusivamente atendiendo, pues, yo qué sé, a una campaña publicitaria o a una fotografía, una instantánea para un periódico que además en aquella época muchas veces ni siquiera el fotógrafo tenía control sobre cómo se iba a publicar la imagen, ¿no? Aparecía, era el editor del periódico el que, bueno, al lado de todo esto, de esta lucha por que se reconociera la fotografía como un medio de expresión también personal, aparte que podía ser utilizado en muchos ámbitos y de formas muy, muy distintas, surge este nuevo documentalismo que, a diferencia de lo que había hecho la generación anterior, intenta alejarse un poco de esta visión humanista para acercarse a realidades tanto urbanas como rurales que hasta ese momento, pues, no se habían hecho visibles, no se habían conseguido visibilizar. Pero además, estos trabajos se presentan como proyectos personales, o sea, no son encargos, sino que son los autores, son los fotógrafos los que deciden adentrarse en realidades que les interesan. por X motivos. En el caso de Ana, cuando entra en contacto con la realidad gallega, pues sintoniza con toda una serie de problemáticas sociales, de reivindicaciones que hace propias, porque es verdad lo que decía Margarita, ¿no? Que la fotografía surge de esta transformación que sufre el fotógrafo a través con la realidad a la que se enfrenta, pero lo que pasa es que no siempre sucede, ¿no? Claro, evidentemente, en el caso de Ana sí, ¿no? Y bueno, estos son proyectos, por lo tanto, personales, que no obedecen a encargos y que además son proyectos a largo plazo, que se desarrollan en tiempos largos. Y como en el caso de Ana, que permiten al fotógrafo, al autor, empaparse de esas realidades, ¿no? Y mimetizarse al mismo tiempo con lo que están, la realidad que están fotografiando. En este grupo de nuevos documentalistas siempre se habla de estos 5 autores y precisamente en esta exposición que menciona Natalia, yo quise añadir también a Ana porque me parecía que, bueno, pues es lo que pasa. Se hacen exposiciones, se difunde la obra y siempre resulta que se van repitiendo siempre los mismos nombres y en vez de abrir el abanico y pensar, bueno, hay otros autores también que han trabajado en esta misma línea, siempre con miradas distintas, pero bueno, entendiendo la fotografía también como un medio de expresión y un medio también para hacer un comentario sobre la realidad que se está fotografiando o documentando, como queráis. Entonces, dentro de este grupo pues estaban Cristina García Rodero, a la que seguramente todos conocéis, Koldo Chamorro, Fernando Herráez, Cristóbal Lara y Ramón Zabalza. Todos ellos habían trabajado fuera del entorno urbano y centrándose sobre todo en las realidades rurales, especialmente interesados por las tradiciones y los ritos. Entonces me daba la sensación que había que hacer justicia también en este sentido de ampliar este abanico de fotógrafos. Hay otros también, ¿eh? Y en Tan lejos, tan cerca quise añadir el trabajo de Ana. Una cosa curiosa, porque evidentemente cada persona que se acerque a la obra de Ana va también con su propia mirada, ¿no? Margarita ha hecho un comisariado y una selección de imágenes y sobre todo ha conjugado las imágenes de una manera. Yo en el momento de hacer la selección para Tan lejos, tan cerca, hice lo mismo. Me acerqué al archivo de Ana y de allí extraje las imágenes que a mi entender más se acercaban a esta visión del nuevo documentalismo. Bueno, yo non me enrollo máis. E eu vos convido a ler o ensaio de Cristina Celic que está incluído tamén no libro do que falaremos despois. 500 fotos, non? Sí, pois o libro, sí, máis de 500, pero bueno, falamos despois porque senón se son os mesmos, despois non nos ides escoitar se falamos xa do libro. Sí, sí. Sí, o libro tenta ser un primeiro reflexo dese legado que é un legado de 10.000 imaxes, non? De máis de 10.000 imaxes, de 12.000, podríamos decir casi. Bueno, por manter un pouco o que comentábamos ao principio, porque creo que pode ser interesante, se vos parece oportuno, a non ser que querades comentar algunha cousiña en relación co que falamos agora na mesa, podemos abrir, se vos parece. Sí, por eso. Si me pos esta foto. Sí. Bueno, deste comentario non podo prescindir da miña condición de arquitecto e quería dicirvos que os seres humanos ao longo da nosa vida habitamos tres casas, non? A primeira e a máis importante é o noso corpo. A segunda, a casa familiar, a casa onde nacen Nosos fillos, morren nosos pais e vivimos e morreremos seguramente nós, non? A terceira, a casa social, que é un pouco a aldea, ou o barrio, ou a vila, ou a cidade, donde pasamos a maior parte do tempo. Fora destas tres, unha cuarta podría considerarse o mundo, non? E dentro de pouco teremos seguramente unha quinta, que o universo, cando que estamos moi empeñados en destruir, en desfacer este mundo, teremos que descubrir un novo e irnos para lá, non? A esta segunda casa, a casa familiar, refírese esta foto, non? Esta foto que é unha foto da destrucción dunha casa polas máquinas que da autopista do Atlántico, que nin sabían que existía e cando chegaban ali se atopaban con casa había que tiralas, verdad? Gracias a esa loita que tamén fotografiou Ana, a autopista separou 2 anos e tuveron que facer 3 veces as pontes sobre as carreteiras que existían e sobre a autopista, 3 veces o número que tiñan previsto, non encher e atascar vals, non cortar traídas de agua, etcétera, etcétera, non? E esta foto, como vedes, capta a angustiosa mirada do can que desde o exterior contempla a situación que acompaña a súa dona, non? E plasma a angustia que mostra esta muller dentro da cociña da súa casa en tanto que unhas máquinas excavadoras a destruyen, como decía. Decía Aldo Rossi, amigo e admirador de Ana Turbao, que o conocimos aquí e o pasamos moi ben no ano 1976, con ocasión do primeiro SIAC, que os lugares viven en realidade, na realidade, pero tamén na imaxen que se crea deles. E a imaxen que creou Ana, coas súas fotos do pobo galego, polo menos dunha parte deste pobo, é a dun pobo que defende o seu, que loita e enfréntase co aquilo que, ou aqueles que queren oprimilos, explotalos, sometelos, privarlles do medio no que viven ou dañalo, e que aínda é, o que aínda é peor, pisar os seus dereitos e privalos dunha cousa moitísimo máis importante, que é a dignidade. Estas imágenes que nos ofrecen as fotografías de Ana deberíamos de contemplalas frecuentemente, interiorizalas e telas en mente para tentar telas presentes sempre como un valioso referente, como un camiño a seguir, ¿no? Alguén dixo, e con razón, que unha foto conta o que está diante da cámara e tamén o que está detrás, ¿no? Quen está detrás, ¿no? Tamén alguén dixo que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. E as imaxes que nos regala Ana Turbao, como todas as dos grandes fotógrafos, Ángel Adams, Manuel Ferrol, Sebastián Salgado, Robert Capa, etcétera, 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 valen máis que 1.000.000 de palabras. O mesmo paisaxe, o mesmo obxecto ou o mesmo suxeito é fotografiado de forma diferente segundo quen faga a foto. Podemos dicir que 1000 fotógrafos de seguro realizarán 1000 fotos diferentes do mesmo tema. Iso é importante porque tamén calquer pintor, diante do mesmo paisaxe, fará a súa visión desa paisaxe, que será diferente dos outros 1000 pintores que fagan o mesmo paisaxe. As fotos de Ana están á vista. Veremos despois na exposición. Son fotos que levantan acta da vida que nos rodea, sen asomo de censura, que rehuyen o sensacionalismo, o esnovismo, o oportunismo e as modas. Todas elas están plenas, cheas, desbordan humanidade. O sea, non podo falar, ou non me gustaría falar, de Ana sin mencionar a Lorenzo Soler, que non está aquí presente, está, quedouse cuidando a casa mentras Ana ven aquí. Eso contradice un pouco a teoría de Ana do feminismo, pero Pero, bueno, non podo esquecelo. Ana e Lorenzo son unha parella que entraron na miña vida como un agasallo hai máis de 40 anos. Dun e doutro, habería que destacar o seu altísimo nivel profesional, aínda que sexa unha redundancia pola miña banda o mencionalo porque está á vista. Tanto as fotos de Ana como os documentales de Lorenzo non necesitan que ninguén fale deles porque xa falan por si mesmos. A min hoxe, aínda que brevemente, gustaría apuntar a súa calidade humana e a súa xenerosidade que tiven ocasión de contemplar e gozar ao longo dos anos que lles coñezo e no medio do fragor de mil batallas, a loita contra a autoestrada do Atlántico, un documental que se titula Unha navallada na nosa terra, a loita do rural galego pola propiedade dos montes, o Monte Onoso, as vivendas de xitanos en Campañó, o primeiro SIAC, etcétera, etcétera, etcétera. Ana e Lorenzo, pido que yo faga chegar, douvos as gracias en nome dese pobo galego por participar dos nosos problemas, asumilos como propios e por regalarnos este tesouro fotográfico que fará indeleble unha parte da nosa historia. Plena de dignidade. Moitas grazas e que saibades que aquí sempre, seguides tendo a vosa casa e vos agardamos moitos amigos. Isto vou decir en castelán por si non me entenden ben, Cristina. E por si non queda claro, voy a repetirlo en castellano. Que sepáis, muchas gracias y que aquí tenéis vuestra casa y unos amigos para vosotros. ¿Sí? Nada más. Gracias, César. Antes te pusera a imaxe, pero como non che din así paso, sinto que tiveras ahora que, sabes, que comentar isto, que quizáis era antes o momento. Abrimos entón, se vos parece, o turno. Cando queiras. Espera, creo que hai que pasar o micrófono. Sí, Ana, eu tamén quería darche as gracias, porque isto é unha documentación pública do pobo galego. E coido que a túa condición de muller, como esas mulleres que reflexas aí, falan da túa xenerosidade. Tú fas isto porque eres muller e xenerosa. E isto é algo que caracteriza as mulleres tamén. Mas tamén é moi importante esta documentación, porque eu que teño edade estas imáxenes, nos vai a permitir, porque as imáxenes non minten, reconstruir a historia do pobo galego que nos levan contado na nosa propia vida. E isto é gravísimo, porque nos contan un discurso que nada ten que ver ca realidade desde fai anos. Desde os anos 70, nos lo contan a nós, o exportan, e consecuencia deso, moita xente do pobo galego ten interiorizado. E iso é gravísimo, gravísimo. Entón, eu quero darche as gracias por isto, e só vou dicir dúas cousas. A loita da autopista está denostada hasta tal punto que eran os que se opoñían ao progreso. Pero hoxe en día, pola construción desa autopista como se fixo, 2/3 partes da poboación se acumulan nun tercio do territorio, porque Galiza non está ben comunicada aínda hoxe, nin cos fondos europeos. Esa é a primeira cuestión. E segunda cuestión, porque isto bota por terra esa historia de que Galiza é un matriarcado, que tamén nos meteron no cerebro hasta dentro. E é un país escrito ca loita, sobre todo, das mulleres. E iso é moi importante. Por lo tanto, moitísimas gracias pola túa xenerosidade. Bueno, gracias a vosotros y a vosotras. O sea, yo he vivido aquí momentos y a nivel personal, luego reflejado, bueno, trabajado con una cámara, que han sido mi aprendizaje como persona. Y entonces yo creo que aquí fui desarrollando toda mi personalidad, es decir, como persona y como fotógrafo, porque Galicia me daba mucho, ¿no? Es decir, Y cuando digo Galicia, digo los gallegos. Para mí no es un ente abstracto, sino son personas, ¿no? Es decir, bueno. Pero sobre todo yo, tú me das las gracias, pero yo os la doy a vosotros, porque me hicisteis persona, que luego lo transmití con la cámara y quise... Yo vengo de una familia con mucho silencio y poder transmitir humanidad, lucha y una serie de sentimientos para mí fue muy importante, porque por fin pude sacar cantidad de experiencias muy negativas del silencio político que vivía mi familia, y aquí me pude explayar y definirme, ¿no? Por eso que creo que este trabajo que os presento aquí, que os entrego con mucha alegría y mucha intensidad, veréis también el desarrollo de una persona que necesita, después de tantos años de oscurantismo, empieza a ver una luz, ¿no? Y va a saco a por él, ¿no? Es decir, con todo lo que yo podía ofrecer, sencillamente. Y traerlo aquí ahora y que se quede aquí y organizarlo bien para que se pueda ver y tal, para mí es el final de un camino de mi vida personal. Es decir, ya no hablamos de fotografía, sino hablamos de Ana Turbao, ¿no? Entonces, yo os lo agradezco muchísimo. Es decir. Unha cuestión máis, algún comentario? Yo tengo dos preguntas. Una es para Ana, que tiene que ver con esa representación del trabajo de las mujeres, ¿no? Yo vine a Galicia en los años 70, hice viajes cuando era estudiante y había una particularidad que era muy notable, que era en las zonas rurales la presencia del trabajo de las mujeres era constante, ¿no? Y ha habido explicaciones sobre ese trabajo que era el reflejo de la situación de la emigración de los hombres, bien a América o bien a Europa, y sobre todo a Europa en ese momento, aunque la emigración también era de las mujeres, ¿no? Pero aún así me da la impresión, y la lectura que tengo a partir de tus fotografías, es que hay una cosa más estructural de la autonomía o autoconciencia de las mujeres en Galicia, de una manera especial, o de la construcción que han hecho, que han realizado, en relación con el trabajo. Yo no sé cómo lo viviste tú y cuál fue tu mirada. Y luego tenía una pregunta para Portela, en relación a la arquitectura de ese poblado para la comunidad gitana, si durante el proceso de realización de ese proyecto, hubo comunicación con la comunidad para decidir o tomar decisiones con ellos sobre la estructura de las casas o la articulación. Y a partir de esa fotografía que hemos visto de la cocina, si en todo ese proceso de la autopista no hubo previas expropiaciones, sino que llegaba, es una cosa que me ha impresionado porque lo desconocía, esa idea de llegar las grúas a un sitio y arramplar, ¿no? Eso, vamos, es como alucinante, por decirlo de algún modo. Y me imagino la sorpresa de Ana de encontrarse ese tipo de situación sobre la marcha, ¿no? Haciendo fotografías de la grúa que está demoliendo la casa, ¿no? Bueno, yo es que en los años que, bueno, cuando empecé aquí, aunque, bueno, había empezado en Barcelona, pero realmente Y empecé a fotografiar mujeres, es que, a ver, yo no era como muy consciente, es decir, de lo que está... Bueno, a ver, ¿cómo lo digo? Sí que era consciente, pero no lo tenía interiorizado, ¿vale? Entonces, para mí fue un descubrimiento paulatino, ¿no? Que, claro, cuando ibas a hacer fotos, pues te encontrabas con una determinada situación. De allí aprendías algo, ¿entiendes? O sea, o te provocaba mucho impacto esa situación, ¿no? Entonces, claro, en esa época había mucha más vida rural, entonces las mujeres estaban casi siempre solas. Me encontré una realidad que yo no había vivido en mi vida y, claro, porque yo venía de una situación muy diferente, es decir, de Barcelona, pues bueno, había mujeres que trabajaban, pero no con esa dureza, no con esa soledad, no con esa problemática, es decir. Y poco a poco fui conociendo, a través de eso, del contacto con ellas, de hablar o simplemente fotografiarlas, pero fotografiarlas de una, es decir, mi manera de estar delante de un hecho no era voy a hacer una foto, no, sino voy a hacer un trabajo para explicar lo que estoy viendo, ¿entiendes? Es decir, bueno, hay la famosa frase, voy a quitar una foto, ¿no? Es decir, no, es decir, yo iba a hacer un trabajo de comunicación, de entendimiento, de comunicación para trasladarlo a otros espectadores que lo van a ver con unos determinados ojos. Entonces, al final, bueno, a cabo del tiempo, yo aquello que ves tus contactos y tal, y era abrumador, pero no tan solo porque yo había hecho, sino porque era así, o sea, así estaba la situación de la mujer. A mí lo único que me producía, yo no sé si, vamos, entiendo el problema de la inmigración, entiendo el problema, es decir, yo puedo entender todos los problemas, pero lo que no jamás podré entender era el estado de abandono y de supervivencia que vivían esas mujeres, ¿no? Mujeres mayores, bueno, para mí era muy, muy, muy duro. O sea, hay una fotografía en el libro, creo que también en la exposición, que es una mujer mayor que va vestida con lino tejido con telar manual, es decir, y que va llevando un carro de bueyes y está totalmente doblada, totalmente doblada. ¿Qué se puede decir delante de una foto así? ¿Entiendes? O sea, muda, callada y con un respeto hacia esa mujer porque está sobreviviendo ella y Galicia, ¿entiendes? O sea, era una mezcla de sentimientos tan profundos y tan... que bueno, que a mí me desarmaban y lo único que podía hacer era hacer la foto, estarme callada y que esa foto llegara donde tenía que llegar para que todo el mundo se enterara. Y si no, guardarlas, como han sido guardadas las muchas. Eso es lo único, porque era una cuestión de respeto. Todo tuyo, César. Me preguntaste dos cosas. Una, lo de la casa. Sí, había un plan de expropiación, pero era tan aberrante el plan de expropiación que la gente no se lo creía. La expresión de esa mujer que vimos antes es que no se podía creer que le tiraran la casa, que había sido el esfuerzo de ella y de su marido y de todo para ahorrar dinero para construir esa casa, que además la tenía como un espejo por dentro ordenadita y de repente te entra por la ventana, porque no te lo crees, no te vas, y dices, pero ¿cómo me va? Entonces, como la obra tenía un ritmo, ¿verdad? No se paraban en barras, ¿verdad? Entraban allí donde no éramos capaces de pararlos. Y los paramos, ¿no? Los paramos. Pero esa es una imagen que cuenta un poco o resume esta obra de la autopista. Que es verdad, ¿no? Que parecía que era oponerse al progreso, ¿verdad? Y cuando se titulaba ese documental Unha navallada na nosa terra, es que cortaba Galicia de arriba abajo y la separaba, porque ahora Se mitigó mucho porque hicieron dos o tres veces el número de puentes y de pasos. Pero antes eran desde Vigo hasta La Coruña, había, pues me parece que eran 20 pasos o una cosa así. Con lo cual quiere decir que con el minifundio que hay en Galicia, tú tenías aquí tu casa y todas las fincas que estaban a 100 metros, tenías que andar 7 kilómetros para llegar allí. Con lo cual tenías que deshacerte de esas fincas o abandonarlas. Y así era en todo el tramo de autopista. Después en valles, que eran unos valles maravillosos, en la Ría de Vigo, los querían, en vez de hacer un viaducto, los querían rellenar y cortar todo el flujo de aguas que servía para regar un poco una serie. Era un disparate, un auténtico disparate. Eso con respecto a lo de la casa. Con respecto a lo de los gitanos, yo acababa de llegar a Pontevedra, mi estudio, y un día me dice, ¿te quiere ver Dorita Riestra? Dorita Riestra era la hija de unos aristócratas de Pontevedra, de los marqueses de Riestra, ¿no? Que te quiere hacer un encargo, que me dijo que quiere hablar contigo, un conocido de Pontevedra. Y dije, hombre, no sé qué me puede encargar Dorita, pero yo a Dorita no le voy a hacer nada porque Dorita tiene una visión del mundo, creo yo, distinto a lo que yo entiendo que hay que hacer en arquitectura. Bueno, ya se ha presentado ahorita en el estudio y dice, mira, viene el padre, un padre que era un fraile que hacía labores sociales. Dice, venimos a verte porque lo que queremos es que encargarte unas viviendas para unos gitanos ahí en Campañón. Pero claro, no tenemos dinero, ya te lo decimos lo primero para que nos hagas ilusiones, no podemos pagar honorarios. Y dije, o sea, el primer encargo, ¿verdad? Yo dije, bueno, voy a tener un poco de dinero para pagar el alquiler de este mes. No te podemos pagar honorarios porque es una labor social, etcétera, etcétera y tal. Bueno, y además tienes que ayudarnos a pedir dinero a los contratistas o a pedir material a los contratistas para que los gitanos, que son los gitanos que viven en Campañón, puedan hacerse sus casas. Entonces, me puse a hablar con contratistas de Pontevedra, unos de unas viguetas de hormigón, otros nos facilitaron, ¿no? Otros nos dejó un encargado y empezamos la autoconstrucción. Bueno, empezamos no, porque el proyecto tuvo muchas vueltas, porque yo tenía una mentalidad de arquitecto de que tenía que hacer unas viviendas sociales, y las viviendas sociales que yo tenía en la cabeza eran completamente distintas, más agrupadas, con espacios comunes y tal. Y ya el primer día ya vi que ellos no querían eso, ¿no? Ellos querían, cada uno dormía en su casa, ¿verdad? Porque decían, no, mire, no, si nos gusta mucho la idea, pero nada, que no. Porque no querían compartir con otra familia, porque son familias que a lo mejor venían con unas carretas de viaje y te querían alojarlos en su casa y tal, querían tener su independencia. Pues funcionaban como una tribu, pero cada uno en su casa, ¿no? Y su casa que tenía que poder alojar hasta 12 hijos, ¿no? O sea, tú fíjate, eran 9 familias, que una población enorme y tal, y dándole vueltas dije, bueno, pues esto yo creo que estaría bien hacer una cosa como un vagón de literas, pero al mismo tiempo que recuerde esas carretas de los gitanos que vienen y como si hubieran venido de excursión y se hubieran parado ahí, ¿no? Las hubieran parado. Y entonces de ahí salió la tipología de esas casas, ¿no? Que después se ve que funcionó, porque debajo estaban elevadas para absorber el desnivel del terreno sobre unas patitas, no tocaban el suelo, no había humedades, y debajo pues podían echar una manta, secar ropa, poner un gallinero, echar una manta y echar la partida allí, o tocar la guitarra, etcétera, etcétera, ¿no? O sea que les funcionó, ¿no? Pero, claro, esas cosas es muy importante. Yo nunca había hecho unas viviendas para unos gitanos. Los gitanos no son unos clientes comunes, ¿no? Tienen su propia mentalidad y son como muy claros en lo que quieren, ¿no? Porque, en el fondo, lo que tienen miedo es que si le empiezas a cambiar cosas, acá desaparecen, ¿no? Como raza o como tribu, ¿no? Como lo que quieras llamar, ¿no? Y entonces nos tuvimos que someter un poco a eso. Lo autoconstruyeron ellos, ¿no? Trabajaban allí. La condición que le había puesto el cura es que para que hacerles las casas, que los niños fueran al colegio. Casi no iban, se escondían allí detrás cuando venía el cura, entonces se subían a los árboles y se escondían para que no los viera, pero estaban allí todo el día porque lo suyo era ayudar, tocar la guitarra, o sea, llevar su vida, ¿no? Pero es gente muy, muy, muy especial que yo me alegro mucho de haber conocido, ¿no? Porque también de una gran generosidad, ¿no? Y después también me di cuenta de la personalidad de Ana y de Lorenzo, porque ir a vivir allí, en la caseta de obras, que era una caseta, si las casas eran provisionales y tal, la caseta de obras era lo mínimo para guardar allí cuatro cosas, estuvieron allí viviendo para conocer realmente a los gitanos y poder fotografiarlos, ¿no? Gente muy especial. Yo recuerdo una noche que, porque además cada vez que ibas allí, pues tocaba la guitarra, te invitaban a café, el café era como chocolate, te tomabas un café de aquellos y no dormías en una semana, ¿no? Pero yo recuerdo una noche que estaba allí tomando ese chocolate que le llamaban café y vino uno desesperado porque venía de Pollo, un chico joven, y dice, es que vi a fulanita, otra de allí, otra gitana, que estaba bailando con un payo en una romería en Pollo, ¿no? Oh, la voy a matar, pero no sé qué. Pero entonces se montó ahí un follón y yo me quedé hasta que llegaran para a ver si podía echarle una mano a la chavala esta, porque la iban decían que le iban a matar. No, la matarían, pero lo tenía duro, ¿no? Y cuando llegó la niña, pues, oh, no sé qué, te dije, oye, pero mira, ¿qué es esto de bailar con un payo? Yo también soy un payo. O sea, que si tú la ves bailar conmigo, la matas. Y dice, oh, contigo no, porque no estás haciendo las casas. Pero ese payo, que no... O sea, quiero decirte que son gente como muy especial, ¿no? Y entonces requieren unas casas muy especiales, ¿no? Y eso es un poco lo que intentamos hacer con esas viviendas que fotografió. No sé si me extendí mucho la contestación, pero... Sí. Y no sé si te contesté a lo que querías. Ana, querías sí, comentar. Bueno, aquí hay... Me voy a emocionar muchísimo. Aquí hay dos miembros de la coordinadora, junto con César. Gracias por todo. Sois para mí un ejemplo en seguir batallando en las cosas que yo puedo hacer. Yo quisiera que mucha gente conociera el trabajo que se hizo en la autopista de la lucha, porque para mí representa todo un ejemplo de lo que es un movimiento popular en su estado más puro, más ético, más... me protegieron cantidad de veces y son realmente un ejemplo a seguir para las nuevas generaciones. Las nuevas generaciones, por favor, mirar al pasado, porque hay mucho que aprender. Y de la coordinadora, gracias por todo. Bueno, moitas... Sí. Espera un segundo que che pasen o micro. O único que ten que ser agora simplemente brevemente, que despois falamos máis. Mira, eu quería dicir que esa foi unha loita que Ana fotografiou, unha loita de mulleres na vanguardia. Realmente hubo por detrás homes, bueno, pues que nos tocou, tal, pero quen realmente foi a vanguardia da loita foron as mulleres. O sea, as mulleres que nunca iban a unha reunión, porque, bueno, porque eran mulleres e nunca iban a unha reunión. E chegaban ás reunións das coordinadoras e ali peleaban duramente. E logo, despois, cando había que parar as máquinas, iban as mulleres. As mulleres son unha parte moi importante. O sea, o feminismo empezou en Galicia nos anos 60, cando as mulleres se foron a traballar ás fábricas, se quitaron aquel gorro que levaban cando iban á misa, aquel velo, non? E dixeron, bueno, pois aí se empoderaron as mulleres, e logo cando eu, e non só nesa loita, porque foi nas probas e foi en todo eso, as mulleres tomaron o mando, e ali ti terás fotos enfrentándose á Guardia Civil ou enfrentándose ás máquinas e parando as elas, fotos dramáticas, que eran fotos dramáticas, verdad? Con paraugas, parando con paraugas, ou parando o que tiñan a man, o corpo. Ese é o traballo importante e, efectivamente, que a xente que agora que se está falando de feminismo, que realmente está vendo unha nova segunda revolución, que a xente nova, efectivamente, que mire para eso. E máis nada, moitas gracias. Encantado de... Vamos. Pechamos así, se vos parece, a mesa redonda e en 5 ou 10 minutiños facemos a presentación do libro. Grazas. El horario. Adiós. Hola, bon día de novo para os que estaban antes e bon día só para os que acaban de incorporarse. Agora, nesta sesión non maratoniana, pero intensa, dedicada á obra e á figura de Ana Turbao, corresponde momento de facervos partícipe desta publicación que en parte está vinculada á exposición e en parte non, e que coordinou, como dixen antes, Natalia Poncela. De modo que Ana Turbao, Galicia, 1975-79, que é o texto da publicación, contén algúns textos introductorios do que ela dará conta, e, sobre todo, un grande fondo fotográfico, ou unha escolma deste fondo do que antes xa falou a propia Ana Turbao. En primeiro lugar, vou dar a palabra a Natalia Poncela para que nos explique obxectivos, contidos, resultados e ventaxas, espero, deste libro. Moi ben, moitas gracias. Eso último mellor non lo contan eles, non sei, para ver o feedback. Non? Bueno, eu teño o prazer de ter coordinado esta publicación. Eu agradezo o convite que me fixo o Consello da Cultura Galega para achegarme con esta profundidade á obra de Ana Turbao. Agradezo enormemente a complicidade e xenerosidade de Ana neste proceso, a compañía de Margarita Levandión, a profesionalidade de dúas equipas que formaron parte de isto que agora vedes e que despois espero que miredes, osedes e comentemos, que é o equipo de copias de autor que digitalizou as imaxes de Ana e que fixeron posible que despois puidáramos seguir traballando e a gran profesionalidade e a complicidade que eu tiven con Numas, que é responsable da gráfica, en concreto con Carlos Hidalgo e con Antonio Doñate. A publicación, como vedes, é unha publicación que aínda que é grosa e é obxectual e é potente, é unha parte mínima, non? E pequena do legado. Tentamos que reflectise o legado. Entón, tentamos que aquelas series, aqueles intereses que existen na fotografía de Ana, tanto en cantidade como en calidade, se vexan reflexadas aquí. Na propia presentación, que podedes ver aquí algo, aunque inda que, bueno, como é moi oscura, non sei realmente o que está de saber, xa hai un guiño, unha proposta na gráfica de Numax a elementos e a símbolos do noso contorno, non? Como neste caso é esa banda, non?, diagonal da nosa bandeira, ou no interior, que estamos a ver unha imaxe que despois tamén podedes ver no libro do ano 78, dunha contestación nesta mesma Praza do Obradoiro, que ten ese viso, ese velado, non?, do azul e que forman elementos que forman parte deste símbolo, non?, da bandeira. E que cando estedes vendo o libro e lendo o libro, son elementos, elemento da bandeira, que está aí constantemente, non? Que tamén por eso a proposta da gráfica se presentou por aí, porque era algo como que viña dado, non? Pero desde a conceptualidade que nos ofrece hoxe, non, este traballo. Na camisa do libro se escolleron como contraportada e como portada estas imaxes. Esta imaxe, que é a imaxe da exposición dese matrimonio ancián en Cenlle, en Ourense, no ano 78, e esta outra imaxe no ano 77, nas obras da autoestrada en Guísamo. A escolla destas imaxes, e volo conto tamén para que entendades o meu achegamento á obra de Ana, ten que ver tamén con amosar un ciclo, por un lado, esa ollada clara que xa falamos na mesa anterior, cara á muller e o matriarcado, non? E falar en feminino, esa muller que ten no colo o seu fillo, que lle aleita, que dalle o primeiro alento, pero tamén esa outra muller que recibe o último alento, non? E o coidado. Entón, ese ciclo Interesábame. E eu fixen esta contraproposta de que esta imaxe icónica pasase contraportada porque eu quero ver o mundo así, de frente, non? Eu nací no 74, podería ser desa xeración dese neno que ten no colo, non? Entón, nese mirar de frente e nese punto máis propositivo que todas estas imaxes que teñen esa intensidade, que teñen unha carga tan profunda dos feitos, dos duros feitos que testemuñan, tamén houvese ese outro ollar para o futuro frontal e con promesa, non? De clarificación, non? Despois, a camisa continúa cunha serie de imaxes que, de alguma maneira, tentan sintetizar parte das series que compoñen a lectura que fixemos do libro. Tras un texto de presentación de Ramón Villares que asevera o legado, non? E que fainos Ana Turbao, encargáronse 4 textos, 4 ensaios a 4 profesionais para que nos axudasen a mirar a obra de Ana e o contexto no que Ana traballou, non? Que son moi poucos anos, 1975-1979, uns anos realmente de feitos, de moitos feitos e moi vizoso, pero, como apuntábase antes desde o público, realmente moi silenciados algúns deles ou non revisados, non? Entón, isto tamén queríamos que fora unha porta aberta a esa revisión, non? Neste caso estamos a ver o primeiro dos textos, que é un texto escrito por Margarita Ledo Andión, que é a intimidade da imaxe, no que hai reflíctese claramente o seu achegamento á obra de Ana e a proposta comisarial que ela nos fai na intimidade da imaxe, que despois vamos a poder ver xuntos, se queredes, a continuación desta presentación no Colexio de Fonseca. Convidouse a Emilio Grandío Seoane, profesor de Historia na Facultade de Santiago, a que fixera unha revisión dese contexto, daqueles feitos que nos estamos a ver nesta publicación. Convidouse a Cristina Celic, que antes estivo xa a falarnos, para que contextualizase a obra de Ana dentro do Estado, non? E valorizar a proposta de Ana e o seu ollar en Galicia xunto a outros ollares. E, por último, a Rebeca Pardo, coa que Ana ten unha complicidade especial, para que revisase tamén o traballo de Ana con eso que xa podedes ver baixo ese prisma que podedes ver no título de o documentalismo humanista directo. Ben, este proceso, o proceso, pois foi complicado, como vos podedes imaginar, por esa cantidade que xa se nomeou moitas veces de 10.000, non? Que asusta moito. Eu disfrutei moito coñecendo este traballo, recoñecendo os traballos de Ana tamén publicados nas revistas e nos xornais cos que ela colaborou, que iso me deu unha perspectiva distinta, non? Porque esas imaxes que eu vía nos seus arquivos que estaban ailladas, que relacionaba cuns feitos concretos, publicaronse dunha maneira determinada, editaron dunha maneira, iban acompañadas dunhas palabras determinadas, e iso a min axudoume de feito para este traballo do legado. Recuperáronse todos os reportaxes que Ana fixo para Interviú e están digitalizados e van a estar a disposición dos investigadores e da xente que queira coñecer a súa obra. E neste proceso, o traballo de digitalización e de restauración de copias de autor, de Xavier, de Alejandro e capitaneados por Carlos Puga, é importante aquí, non? O traballo de edición e de gráfica de Numax tamén, e insisto no tema porque é un traballo de equipa, e o traballo de impresión de agencia gráfica é perfecto. E iso é moi importante porque ao final todo se aúna e, bueno, eu estou moi contenta. Que queres que vos diga? Estou contenta porque sufrín moito, pero estou moi contenta. O que fixemos foi revisar todo ese traballo de Ana e dicir, bueno, a ver, como organizamos isto? Se pode organizar de forma diacrónica, como xa aseveramos no título, non? 1975-79. Pero realmente eso, claro, non sei, sería un pouco, non? E entón eu atrevinme a facer estos cortes, algúns máis claros, non? E outros pois máis fachendosos pola miña parte, que son 9 capítulos, nos que, por exemplo, no caso de movilizacións, que o primeiro, aquí o tedes, se recollen toda unha serie de feitos relacionados coa contestación, non? Despois continúa acontecementos, cidade, mar, mundo rural, rituais, retratos, pobo xitano e heterotopías, que sería o que pecharía o volume, non? Esas heterotopías, non, que eu utilicei este termo foucaultiano, porque realmente son esas heterotopías do desvío, esos espazos, non, como asilo ou como os manicomios, non? E que a min, como comentábamos xa na mesa anterior, me parece unha produción de unha intensidade brutal, non? E que Ana, agora, nesta viaxe que fai de novo a Galicia, vai entrar de novo nese espazo. Vai atoparse de novo con ese espazo. E a publicación editada en galego, que ten versión en español e en inglés, e aí recopilamos toda unha serie de material en relación coa traxectoria de Ana, non? Porque realmente o traballo de Ana ata este momento, as publicacións que hai son publicacións que se achegan a unha serie concreta, non teñen este carácter compilatorio, non? Entón, eu o que pretendín foi facer unha primeira base para que poidéramos coñecer, podamos aproximarnos e analizar o traballo de Ana, non? E esa é un pouco a vontade que eu vos presento hoxe. Moi ben. Pois moitas gracias, non? Sí. Ana, estás contenta con isto? Estoy feliz. Ah, pues dilo, venga. Sí, como decía, que como una niña con zapatos nuevos, ¿no? Yo se lo agradezco muchísimo a Natalia, como agradezco a Margarita, que son comisarias, pero son una amiga de hace tropecientos años y ella más recientemente, pero ha habido una empatía a las dos que ha hecho de un trabajo realmente muy complicado, que yo no veía cómo. Entre nosotras pues establecimos nuestras maneras de hacer y algunas veces muy divertidas, el cambio de cromos que nos hizo el trabajo pues más duro, pero no sé, muy bien. Entonces os agradezco muchísimo porque, bueno, me siento muy comprendida. Yo soy una persona que, bueno, siempre me gusta estar mucho detrás de las cosas, observar y tal, y ellas han entendido que el protagonismo mío no es, es mi trabajo, son mis fotos y no soy yo, ¿no? Entonces ellas lo han entendido y el libro para mí, a ver, es el mejor regalo que se le puede hacer a un fotógrafo y más de mi edad. O sea, que es recopilar un trabajo de hace 40 años, recopilarlo que queda ya, en fin, queda en su sitio, ¿no? Un libro para un fotógrafo es la culminación de un trabajo y en este caso, para mí es, bueno, tengo que agradecerlos a Copias de Autor, a los tres mosqueteros que yo les llamo, al equipo de diseño de Numax, que francamente sois grandes, y bueno, y sobre todo porque habéis dado siempre la posibilidad de poder trabajar con los mejores, ¿no? Es decir, no ha habido ninguna postura, no, ha sido siempre ir a favor de este trabajo, cosa que os agradezco muchísimo. Entonces, ¿cómo no voy a dejar yo todo el material aquí para que lo disfrutéis? Gracias por todo, de verdad, no... Bueno, gracias. Bueno, pois o libro xa está. Agora, primeiro tedes que velo, supoño que disfrutalo, espero, falar del, difundilo, que a xente coñeza de novo, reencontre de novo a Galicia que dibuxou casi, que non fotografiou, que dibuxou Ana Turbao, e isto creo que debe colaborar porque é un libro que, como se ve, ten moitas complicidades, complicidades da autora, coas que escollen as fotos, con como se colocan as fotos, como se plasman nunha publicación, cos autores e autoras dos textos. Por tanto, é toda unha complicidade que non é, en fin, un compadreo, sino que ten outro valor moi importante, que é a excelencia. O sea, é complicidade máis excelencia. Porque a complicidade pode desembocar no peor dos resultados. E aquí, felizmente, desembocou nun bo resultado. Nun resultado que é un libro que creo que podemos presentar en cualquier parte do mundo, espero. Si fora o caso, non sei, non aspiro a tanto, pero eu levo vistos moitos libros de, en fin, de fotografías de moitas partes do mundo e este non estaría no último dos lugares desos libros, moitos centos e centos deles que levo vistos e moitos deles incluso comprados. Non? De modo que eu tamén estou satisfeito por este resultado. Personalmente e tamén institucionalmente, como presidente do Consello da Cultura. Era unha obriga que debíamos cumplir, pero non acaba aquí. O sea, que esperamos continuar no futuro, non sei con que intensidade e quizá con máis perspectivas sectoriais ou de outro modo. E, sobre todo, claro, agora as fotos que empezan a ser coñecidas xa non son de Ana, pero non son de Ana. As fotos van a mudar coa nosa mirada. Coa mirada dos que veñan detrás, cos que non conoceron aquela época e as poidan interpretar ou ver e transformar o seu significado. De modo que queda moito traballo por ver. Porque aquí, en parte, pode haber, bueno, moitos dos que están nas fotos viven. Pode haber incluso unha mirada nostálxica. Dice: "Ah, que é o que facía eu? Como estaba ali? Como era testemunha daquilo que estaba pasando?" Nesta edade histórica na que estamos, que é a edade da testemunha. Todo o mundo ten que estar ali, por eso fan tanto Facebook, fotos, WhatsApp, todo o mundo dice: Estou no tren, estou non sei que". Quere estar en algún sitio. E quere dicir que está. E entonces, isto vai permitir velo de forma un pouco máis impersonal e ao propio tempo máis cambiante. É dicir, porque as obras que son duradeiras non só nos ensinan, sino que nos obrigan a cambialas. E esta é unha obra, penso que duradeira. Ana, non sei se é bon isto, non? Porque é un pouco de ver a gloria en vida. Ah, pues está moi ben. Porque, claro, dices, non, isto o que máis feliz me fai ter unha publicación é poder vela. Ah, eso é extraordinario. Porque a maior parte das veces sucede ao contrario. E despois de morta, ou despois de desaparecida a persona, o autor, cando a veces a xente se acorda e dice: "Vamos a facer isto". Por tanto, aquí se deron complicidades, se deu excelencia e se deu xusticia. Unha xusticia non divina, porque non chegamos a tanto, pero unha certa xusticia. E a suma de todo isto, pois, ten este resultado e estas ventaxes que é o que me decía, o que me refería Natalia cando falaba desto ao principio. De modo que o traballo do equipo, do quen selecciona as fotos, da autora, de Margarita, do equipo técnico, de Numax, de Axencia Gráfica, non sei se me esquezo de algo, e copias de autor. Bueno, e o traballo do Consello, eh? Home. O Consello non está aquí posto polo Ayuntamiento, eh? O Consello é esencial. Non sei por que teño que dicir isto. Xa foi. Xa foi dito. Xa foi dito. Bueno, pues eso. A suma de todo isto dá este resultado. E, por tanto, espero que non sexa o último e espero, sobre todo, que isto anime tamén a outros artistas a que poidan esperar que esta ou outras institucións faigan traballo deste estilo, sempre desa complicidade non de compadreo e sempre procurando a excelencia. e unha certa coherencia cunha tradición, cunha historia, cuns valores que é o que aquí están. De modo que moitos parabéns a vos, a Ana en primeiro lugar, a Natalia, a Margarita, en fin, a todos que citei, e moitas grazas por estar acompañarnos hoxe nesta presentación. E agora, según teño entendido, pode haber unha visita guiada por quen pode facelo, mellor que cualquera, a exposición que ainda está aberta no Colexio de Fonseca, aquí pertiño da Praza do Obradoiro. Non sei se me deixas 30 segundos, porque eu quería... Son moi xenerosos, pero son unha parte que un texto no libro. O máis que sí para analizar a Natalia, a copia da autora, o diseño, tamén o consello polo respeto a todos estos elementos que se conxugan para unha obra, porque creo que é fundamental que as institucións e na cultura das institucións entre e se instaure este respeto que tivo o Consello e a verdade e esta posta en valor non só de un material que merece eso e que ademais está, agora non mo tomedes como propaganda, pero eses 30 segundos, ademais está no propio prezo deste libro, é un prezo moi asequível para unha obra así, non se podería facer se non é unha institución. É dicir que calquer libro destos vades e non o fai unha institución e vai o resto aí, non? E aquí está tamén a un precio moi asequível que, polo tanto, permitirá que circule e que se coñeza. Eu querería tamén que a xente que se está formando ou que lle gusta a foto se achegase despois no seu momento a base fotográfica e de datos ao redor deste traballo que vai estar aberta no Consello e que o propio Consello se decida a comenzar coa divulgación desta carta de presentación noutros espazos. É unha grandísima carta de presentación, tanto a exposición, e teño que dicilo así, digamos, polo tipo de réplicas que tiveron todos os comentarios e desde diferentes ángulos e a publicación. Entón, que é algo que realmente é unha época de unha sociedade querendo mudarse a sí mesma, dunha sociedade na rúa, dunha sociedade entendéndose, que non é frecuente, e que estou coido que é a imaxen que temos que dar, como a deu Natalia na portada, non? Desa muller que nese momento hai unha actitude de desasosego, de desacougo, pero que fala cara adiante e que deixa atrás a todos aqueles cascos que, bueno, que ahora volven a estar moi presentes, pero que, bueno, pues vamos tamén a ir retirando. Bueno, era simplemente para parabenizar e... Vale, os artistas tedes liberdade para facer estas cosas. Me gusta. Non vostedes por que someter a criterios administrativos. De modo que están benvidas estas palabras, eu agradezo persoalmente e institucionalmente, sobre todo persoalmente, non? Porque me parece que é un recoñecemento xusto non aos que diriximos o Consello, senón á institución, que iso é o máis importante. Porque se non nos reconocemos nos mesmos, tampouco temos ningún futuro. E o futuro pasa por ter lugares onde poder debatir, onde poder pensar e onde poder facer. Pero non facer contra algo, senón facer a favor de algo. E isto creo que é o que nos propoñemos desde há moitos anos, espero. De modo que, de novo, moitas gracias, Natalia. A vos. Ana, queredes acrescentar algo? Va, entón deixamos a cousa aquí, con este bon sabor de boca, e felices festas, por que nos vamos a ver. Divulgad este libro, barato, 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 eh? É bonito, bonito. É bonito, bonito, eh? Eu quería agradecer.